Vía Romana, Ternera Gallega e Pescados Bermúdez patrocinan este programa. Benvidos a Tanto Gusto. Hoxe chegamos ao Fogar do Selmo e hai cousas que entran polos ollos, porque o aspecto desta carne ou deste cocido que temos nesta mesa xa o di todo. Estamos con Manolo, que é un dos responsables deste lugar. Manolo, tanto gusto. A verdade é o que che dicía, ou o que dicía, o aspecto da carne xa o di todo. Esta cor non é a cor de todas as carnes. Non, evidentemente, este... A estrella de casa é o porco celta que se diferencia dos outros, bueno, eu creo que xa no que decimos na cor, pero a textura, o sabor non ten nada que ver, hai que probarlo para decilo, para... Este é un cocido, este é un exemplo dos cocidos que vos poñedes aquí. Sí. Neste caso, por exemplo, que vemos esta fonte de carne, esta con patata, grelo, fava, chourizo... Para cantas personas? Bueno, é a sopeira chea de caldo. Que quero facelo, sí. Para que... bueno, fago despois, para que se veamos por orden. Isto primeiro, para canta xente sería? Isto aproximadamente... bueno, a ver, nos sempre poñemos a repetir, este que sí. O cliente nos diga, vale. Porque o que solemos facer é poñer unha fuentiña, pois un pouco de todo que ten que levar, pero aos 10 minutos ou isto... Retiramos a fuente fría e poñemos outro quente, non? Para estar sempre a unha temperatura idónea. Esta fonte, por exemplo, sería para 4 personas, por exemplo. Sí, pues para 4 personas se presentaría. 4 o 5, aquí poderían comer 5 personas perfectamente. O que dicía, o da sopeira, non? Que igual a xente pensa que isto é decorado, pero non. Dentro, aí, fai no ti. Levanta, aí hai un caldo, aparte un caldo, os que me gustan a mí, os que quedan os restos da verduriña, da pataca, o garbanzo, a fava, ten que ter de todo, non? Falábamos antes de comenzar o programa que hai moita xente que lle gusta empezar un cocido co seu caldiño. O caldo. Primeiro caldiño e despois xa se meten ca tallada. Dicías eso, algo moi importante, que... Porco celta, tenreira de cachena, e o porco celta crías aquí, a tenreira sí. Non, bueno, pero se cría sí, en Negreira, non? Sí, aquí a Ladeña de Negreira, sí. Pero o porco celta crías aquí, e sempre todo o que hai no Fogar do Selmo é todo cousa da casa. Intentamos, fundamental, a calidad. Criamos o que se pode aquí na casa, no caso do celta, pois sí, todos nos criamos aquí, e logo o de horta, pois tamén, os grelos que vemos aí. Os grelos son vosos. Son osos, sí. Fun a collelos esta mañá. Temos un naval importante sembrado, ainda que este ano non promete moito, a ver en que se queda. A patata tamén a colleitamos aquí, o chourizo tamén, logo de celta, sí. E, bueno, que todo comida que sea, eu non podo resistir, Manolo, que levo, dende que puxeche la fonte, vendo esta costilla... que ten unha pintaza, porque, mirade isto, o sea, a mín gustame moito todo que leve oso, a carne que leve oso, pero gustame que non este chupando oso, e a xenerosidade da tallada... É importante, é importante, porque daqui se poderían sacar outras... Vou probar un cachiño, non me podo resistir a probar un cachiño desto... Claro, matadelos vos, salgadelos vos, criadelos vos... Isto é como mellor imposible. Despois, outra cousa, que claro, esta, non sei se se verá ben, pero esta carne escura, isto sí que xa é algo que define o porco, non? Que define o que a calidade da carne, sí. Porque isto é, claro, é calidade. É calidade. Considero que moito mellor calidade, que basándonos na genética do animal, a hora de criálo, me refiero, pois non se pode mellorar moito. Sempre se pode mellorar todo, decimos, pero vamos, intentamos que a
alimentación sea o más sana e natural posible. ¿Fumas algo a carne? Non, no, é que ten igual, seguramente se xa o sabor do porco en sí, uh-huh. Ten como un sabor como diferente, un claro, non sabe a... É outro... Claro. Fálame dunha cousa, xa que falabas ti de que cultivabas os grelos, as patacas, que pasou este ano co millo? O millo, pois que é unha cosecha moi abundante, na verdade que, bueno, temos o orrio que temos aquí enfrente mesmo, está a tope, está cheo hasta as tellas, como sí. Se decía algún tempo. Eu vagamente o recordo, pois non sei, pode haber cerca de 50 anos que non vía o orreo cheo de millo, este ano enchémolo a tope. E non me colleu que hai ainda pois, bastante millo, así que non me entrou no orreo. Non? Que moita xente, bueno, eu preguntei e dixen, e iso porque é importante para ti? Porque me di, con eso alimento... O celtas. O celta, claro. E co celta alimentase de... Sí, de todo que lle poña, pero claro, comen erva, sembro yo maíz, eles mismos xa o comen na propia finca e aparte, pois, gardo no orre, non? Para pasar o inverno e o resto do ano. E, bueno, vou a Verín, que eu sí que non sembro o tema de trigo, uh-huh. E compro cereal, trigo sí. E centeno, e lle mezclo con millo e para ter o alimento máis natural posible. Mira unha cousiña, vamos a intentar... falar do que hai nesta bandeixa, non de todo. Isto é tenreira, como dicíamos, non? Tenreira cachena, sí. Tenreira cachena. O cocido, ben, sabemos que ten que levar do porco prácticamente de todo. Logo ti dicías dos pés ao fuciño. Do rabo de cofuciño. Do rabo de cofuciño, ten que levar. E despois, que outras pasas? Hai costela, como xa vimos, sí. Hai orella... Hai morro. Isto é o morro. Efectivamente. Vale, que é incluso como menos... violento, non? Que cando lle poñen a xente a cachucha enteira. Si ti a desfaz... Sí, claro, é que o que dixen en principio, o cocido se poñer pues, un pouco variado, uh-huh. Pero logo retira este, cando empeza a non estar no punto de quente, e poñer outra bandexinha pues, quente, non? Claro. Entón, para iso, pues, tens que ter cortadito un pouco de todo. Claro, claro. Touciño? Sí, panceta, da barriga, como decimos, que é panceta. E temos codillo. Temos o hueso do lombelo. Sí. Con algo de carne, que claro. Que é moi rico. Que eso para min é quizás o do mellor. E que aí estás de acordo comigo, che dicía, sí. A min gustame carne con claro, hueso, sí. E que sobre todo, estas zonas do... Uh-huh. Uno collar, xa que estamos sí, aquí. Sí. Temos aquí o lombelo. Non, esta carne que queda aquí como dentro, sí, que ten como xelatina, isto é delicioso. Sí, é moi rico. Delicioso. E rabo tamén debe de andar por aí, non sei se está por aí. Sí, está aí cortado. ¿Eh? Bueno, que é unha bandeixa xenerosa. Uh-huh. E isto remátase. A verdade é que fixen é unha mala cousa, porque puxen a costela onde non debía. No, plato do caldo. Claro. Pero para que vexades que todo é real, filloas, caseiras. Caseira, por suposto, sí. Caseiras. Entón, collese unha filloa, e para que vexades que isto non é de broma, porque hai moitas veces cando se poñen nos programas así de comida, cacharros, parece uh-huh. que os cacharros están baleiros. Pois non. Se collemos este cacharro ben cun mel, que ten unha cor... Mel, é daqui do ladiño. Eu non o produzco, compro yo a un amigo que ten colmeas, está, bueno, claro, está moi bon. É que se tamén te posa producir o mel... bueno, cheguei a te, pero descuidena un pouco e... Mira, para o cocido, temos que pedir reserva ou... Sí, sí, para o cocido, como para calquer outra comida, sempre traballamos por reserva, non? E a partir de cantos? Bueno, pois, pues, hombre, para un cocido bo, pues, mínimo 6-8 personas, pois... Pues, vale, e seguimos, porque isto non acabou. Entón, si metemos aquí hai esta maravilla... Ese nata montada aquí na casa. Que nata montada na casa, tamén se sí. Nota. Notas en a textura e que os sprays están moi ben, que sobre facilitaron moito a vida, pero non ten nada que ver. Non ten nada que ver. E a partir de 6 persoas, sí. Calquera época do ano? Sí, en calquera época do ano, sabemos que o cocido... A verdade, traballos vos na vida, digo eu, porque estar falando contigo e mentre estando... estar probando a filloa. Estar a filloa, isto paga a pena. Dicía, che, calquera época do ano... Sí, pero entendemos que hai épocas de frío. Claro, épocas de frío. Que cando... Eu como cocido en calquera época, bueno, pero lógicamente
cando máis apetece agora en inverno, con frío ou chuvios. A filloa está no seu punto. O mele espectacular. Moi bon, sí. O mele espectacular. Ten un sabor... Un sabor... Mira que llevo todo nada, un fiño, sí, no... Sí. Espectacular. Hai xente, pregunto, hai xente que come as filloas e lle bota carne no medio, sí, non? Hai quen acompaña o cocido, en vez de pan, filloas, sí. Que non lo pide, o poñemos as filloas para acompañar. Sí, sí. Ah, e unha cousa moi importante que non que se me esquecía, en estas datas, estamos chegando ás datas de Nadal, sí. Estamos no Nadal case, e aquí tamén organizades cenas, comidas, sí. Comidas de grupos, comidas de empresa. E isto simplemente falar con vos e... Sí, que ten unha chamada e falamos ao menú e non hai problema, sempre que se reserve con antelación. Estamos no Fogar do Selmo, estamos en Urdilde, estamos a... pola autovía 15 minutos de Santiago. Sí, 15 minutos. 15 minutos de Santiago. Es caso, sí. É moi fácil de chegar, porque aparte, en canto saes da autovía, ti sabes, pola autovía que pon Urdilde, en dirección Negreira, se empezas a ver cartéis que poñen casa rural, Fogar do Selmo, casa rural. Entón, solamente tens que guiar e chegas, non ten perda ninguna. Pero, o que che quería dicir que é unha que non é unha excusa ou da distancia para poder vir aquí a celebrar unha, pois, un encontro, unha cena de Nadal. Pero as teas poden ser moi variadas, non solamente porque teñan, porque hoxe estemos falando de cocido. Que podemos ofrecer, así un pouco con imaginación? Hombre, adaptámonos ao presupuesto e ao que nos demande o cliente, está claro, ¿no? Pero uns entrantes, se queremos uns entrantes caseiros, temos a croqueta de ternera cachena, temos o chorizo centa... Croqueta de ternera cachena, que rico, sí, pode estar eso. Non habías probado. Non, eso te lo que facer un día, ¿eh? Está moi bom. Eu son moi fan da croqueta. Ah, pois tens que probala. E aparte, eu digo sempre que unha croqueta, para min, esta é unha opinión miña, para min, unha croqueta define o restaurante. Porque unha mala croqueta non debe estar nunha carta. É mellor non tela que ter. Sí, pois, bueno, as nosas ten moito éxito e nos dicen que están moi boas. Esas son caseiras. Caseiras, sí. Esas son de Tenreira Cachena. De Tenreira Cachena. Pois eso, dicías, unhas croquetas, por exemplo. Croquetas o chorizo celta, que está moi bo frito, así para pinchar de entrada, está moi bo. Podemos poñer xamón celta, que eso é espectacular. Se non o probaches, tampouco tens que probarlo. Non o probei aínda, pero é verdade que me dixeras que andabas ti aí cos xamóns. Están para probalos. E logo, bueno, pois, para darlle un toquiño, pois, algo de marisco, podemos poñer navallas, podemos poñer nécora... Pois tiñas unha cousa moi rica, que me parece así como moi apropiada, mellor para unha cena, que eran aquelas... que les como xamóns, non eran xamóns de porco celta asados. A paleta de celta asada, sí. Unha paleta de celta nunha boa cena. Está buenísima. E despois os postres de Ana, que son e para rematar, os postres vos, claro, que son espectaculares. Pero en carne podemos, estamos falando do menú navideño, vale, pois a paleta que acaba de decir. Ou a degustación de celta, a plancha, que leva... Ah, era moi rica a degustación de celta. Sí, que leva presa, secreto, lomo, chuleta, solomillo... Leva un poquinho de todo, un poquinho de todo, eso sí que o vimos, e aparte é unha comida na que tío que disfruta realmente de a carne, porque vai a plancha. Vai a plancha, sí, é sacado a plancha e posta no plato. Para que estropear o plato, non? Porque, pois eso, Fogar do Selmo, Urdilde, a 15 minutos de Santiago de Compostela pola autovía, e toda a... Primeiro, a calidade é espectacular. E toda a variedade que se pode facer a partir dun mesmo producto, porque, a ver, podes comer moitas cousas aquí, podes comer mariscos, perfectamente, sí, pues, non hai ningún problema. Pero aquí o que hai que probar é o porco celta. O porco celta que se crían a 15 metros. Algo máis. Un pouco máis, sí, pero 50 metros. 100 metros, sí. Claro, o que hai que probar aquí é o porco celta que é espectacular. A tenreira de cachena, unhas boas patacas... Porque a veces non lle prestamos atención a isto ou outro. Sí, pero é un complemento, un acompañamento... que ten que estar aí, a patata é fundamental, e o sabor parece que non apreciamos, pero si a hora de acompañar, pois
Está estupendo, ¿no? Sí, de boa calidad. Manolo, este cocido como exemplo das moitas cousas que se poden atopar aquí no fogar ata o pan. Ata o pan é espectacular. Mira de que pan, xa non queda. Neste pan, xa non queda, isto xa falamos ti máis unha vez, eh? Neste pan, mañá, ainda está máis bo. Está bo. Como exemplo do que se pode atopar aquí no fogar do Selmo, este cocido. Pero aquí hai moito, moito máis. E para ceas de empresa ou para calquera outro tipo de celebración. Perdón, un plato que incorporamos fai pouco, co tema de outono gastronómico, foi o cordeiro. O cordeiro letal, verdade, o forno. Sí. Está moi, moi bo. Está moi rico e moi, moi tradicional. Feito como estilo de toda a vida, que hai o que necesitamos é unha boa peza e non disfrazala de... No, ten que saber o que ten que saber, o que ten que saber. Non hemos perdado ese fogar do Selmo, aparte un sitio tan bonito, e agora con esto de Nadal, non o vedes, pero xa están colocando as árbores, e xa están colocando todas as cousas de Nadal, pois pues está como ten como un ambiente como moito máis acolledor. Manolo, moi ben, tanto gusto, o gusto, encantado.